As farmacias da provincia de Pontevedra prácticamente na súa totalidade colaborarán coa Xunta de Galicia no programa para facilitar de forma gratuita test de antíxenos aos nenos e nenas de entre 5 e 11 anos. As farmacias súmanse así a esta medida para detectar casos positivos entre os máis pequenos. Xa que son os que están sin vacinar, entonces, bueno, é un modo de controlar un pouco, se les van dando positivo, pois xa se vai procedendo a un confinamento, un pouco de a facer como un filtro para saber se estes nenos son portadores, aínda que non padezan a enfermedade, como pode suceder. Os pais e nais poden achegarse ás farmacias e coas receitas do Sergas solicitar este test de antíxenos para os seus cativos. Es como una receta porque luego lo abona el Sergas. Entonces tú vienes con la tarjeta sanitaria y tienes tu... Este paquetiño no que veñen todos os elementos que lle fan falta para realizalo e ca tarxeta sanitaria veñen aquí, nos damos as instruccións do que teñen que facer, les fanon na casa e no momento xa teñen o resultado da positivo ou negatividade do test. A realización destes test cobra gran importancia especialmente de cara ás festas de Nadal. Son nenos que van á escola, relacionanse con outros nenos e ao fin e ao cabo despois van a relacionarse cos seus avós, van a ter unha cercanía, porque, bueno, os nenos non entenden de virus, bícanse entre eles, abrazanse, teñen unha relación, van aos parques, van aos centros lúdicos, entón eses nenos poden chegar á casa e ser un perigo para os seus avós e para os seus pais. As xuntanzas coa familia tamén provocan que os test de antíxenos sexan moi demandados entre a poboación adulta. Está habiendo bastante demanda, sobre todo para las salidas así de fin de semana y ahora de cara a las fiestas, pues la gente si está con personas mayores quiere estar mucho más segura, si van a cenar en casa con abuelos, bueno, te da seguridad. Estas probas son autotest. Os interesados poden facelos nas súas casas ou nalgúnas farmacias coa supervisión dos farmacéuticos. Tanto unhas probas como outras estarán dispoñibles para os clientes durante as vindeiras datas e poder así controlar a expansión do virus.